Hola, chamame Lara. E hoxe venimos falar sobre un libro chamado Iridium, de Francisco Castro. E Francisco Castro foi profesor durante 18 anos e ao mesmo tempo escribía libros. Nada en Vigo e fíxose escritor. Vale. E a historia trata de unha nena chamada Iris que tiña unha enfermedad chamada aterocromía Iridium. Daí vean o nome do libro. Pois esta nena un día foi camiñando pola rúa e encontrouse con un coche con unha persona que, o sea, o que conducía iba borracho. E, pois, atropellou una. E douse un golpe na cabeza causándolle un traumatismo craneoencefálico. E, bueno, tuvo en coma uns 7 meses. Tiña un mozo que se chama Checho. E Checho xa había posto os cornos na relación cando ela estaba ben. E, bueno, pues, cando Checho se enterou de que Iris estaba en coma, puxose moi mal e refuxouse nunha nena chamada Marta. E, bueno, pues, acabáronse gustando. E, pois, empezaron a salir. Isto todo poñéndolle os cornos a Iris. E, bueno, pois, cando Iris despertou e estaba ben, empezou a ir á escola. E o primeiro día encontrouse con Mario, un amigo que non se levaba con él, pero, o sea, conocíanse, pero non se levaba con él. E, bueno, pois, iso. Que empezaronse a falar e tal. E, bueno, empezanse a levar ben e a ser amigos. E, bueno, se queres saber o que pasou con Iris, Checho e Mario, vas ter que ler o libro e se queres saber todo con máis detalle tamén. E iso, a mí me parece bastante interesante, porque aparte gustanme estes temas así, adolescentes, problemas e esas cousas. E, bueno, pareceume bastante interesante, é corto, fácil de ler, o xa que recomendo-lo. Chao.